Veña xa. Bueno, vamos, tío, espero non saca a man. Veña xa, dalle. Bueno, estamos aquí reunidos eu máis mañas porque nominaronnos a un xogo moi raro que se chama O Legado de Tibu. Entón, hai que mollarse. Entonces, imos facer aquí unha cousa moi graciosa que está por ver. Pero primeiro imos nominar eu por empezar vou nominar a Lúa Álvarez. Bueno, claro, antes de todo nominoume Paula Calvo e Lorena Nieto e a mañas Sonia Carlota. Entonces eu nomino a Efrén Capelo Vieites, a Lúa Álvarez e a David Rodríguez. David por meterse comigo polo grupo da clase, Efrén porque é un parvo perdido, E Bebé por... Lúa porque nos puxemos todos de acordo, eu máis Iván e uns cuantos amigos máis pa liarlla. E mañas nomina a Brais Méndez porque se mollou Iván Méndez, pois toque o irmão, sei que. A Daniel Carnero porque é como nós, entonces merece mollarse. E a Juan Fontao. E a Juan Fontao porque son compañeiros e tens que mollar tamén. Entonces, aí vos deixo todo. Voume correndo que ven un león. ¡Ah! Me cago na puta! Bueno, aquí vos deixo todo, cabróns! Me cago en Dios. Non vai estar podían. Está frío. Bueno, amigos, continuando co legado do Tibu, fixemos este vídeo. A mí nominoume a cabrona de Sonia Torres. Non o pares. Xa. E bueno, sempre lle chamo a loba. E como eu sempre son máis que ela, pois por eso elixín este disfraz. E teño un rabo que parece unha serpiente. E bueno, nada. Os nominados tedes 48 horas para facer o vídeo. E senón teredarnos que pagar unha cena ou unha borrachera, nos danos igual. Correcto. E que máis? Vámonos que fai frío, cona! Como non sei que decir, vamos a pagar outro chupo. ¡Juan, pues ya tamén! Me cago en Dios, vámonos que teño os collóns. Me cago en Dios, que fría está. Ojalá somos collóns, me cago en Dios. A princesa está cachondísima. Un popón, me cara. Me cago en Dios, non rindas pelotas, en serio, digo.